Temos que lembrar que durante a Semana Negra de agosto de hai 4 anos a Televisión de Galicia non emitiu ningún informativo especial sobre os lumes. E nos programas que emitiu unha vez pasada a peor vaga de incendios dos últimos 20 anos, só se convidou a participar a un representante do Partido Popular dos preto de 200 que asistiron. Por iso os socialistas volven a demostrar a súa falla de memoria ao esquecer a censura inaudita que aplicaron na Televisión de Galicia nos incendios do ano 2006. Nese ano pasouse do silencio informativo prácticamente total a limitarse a difundir as pretendidas consignas do bipartito, que todo estaba baixo control ou que era responsabilidade dunha trama organizada. Ao mesmo tempo, centos de galegos tiñan que apagar os lumes cos seus propios medios e as lapas avanzaban sen control por case todo o territorio galego. Por iso, desde o Partido Popular de Galicia agora nós temos que defender a profesionalidade dos traballadores da canle pública, aos que os socialistas atacan ou pretenden atacar para perxudicar o goberno. E debemos tamén recordarlle ao Partido Socialista que pola súa irresponsabilidade preto de 20 traballadores da compañía poderían perder os seus postos de traballo despois de votar en contra da modificación do cadro de personal no último pleno do Consello de Administración da compañía dun xeito absolutamente irresponsable.